A folga dos transportistas colleu a Orsala, a principal cooperativa hortícola galega, con mercadorías nas súas cámaras de cambados. A imposibilidade de repartilas todas obrigou xa a comezar a tirar alimentos, aínda que polo de agora de forma moderada. Produtos precedoiros que non podemos aproveitar, un par de palés de naviza, algo de leituga trocadero que é máis sensible. O impacto tamén é menor pola decisión de diminuir a recolección sobre o terreo, unha opción viable grazas aos tipos de cultivo de tempada. Agora que estamos con producións de folla, leituga, repolos, acelga, espinaca, este tipo de cousas, bueno, poden aguantar algo máis no campo. Sin embargo, un tomate cando está no punto, ou un pimento padrón cando está no tamaño, hai que apañalo, non pode deixar 2 ou 3 días porque xa non vale. No interior da cooperativa a xornada discorre con normalidade, mantendo os labores habituais. Algunhas cadeas de supermercados están recollendo parte da mercadoría, outras levan días sen pasar por aquí. A Día e a Líder levamos a máis dunha semana sin poder servir. Mercadona que está vindo con certos retrasos e algúns cambios, pero prácticamente todos os días. E con Begal Seroski, houve algún día que non se puido servir, algún día que se puido servir. Pero moitos dos transportistas que existan a recoller produtos están a sufrir as consecuencias dos piquetes. Aquí varios camións chegaron co parabrisas reventado, con algunha pedrada ou con algún foro, con golpes, e tamén nos comentaron de compañeiros ou de xente que lles pincharon as rodas. Quen menos está a notar de momento as consecuencias deste paro son os agricultores que contan cun bo acopio de sulfatos e abonos, algo semellante ao que ocorre noutro sector vital para o salnés, o da viticultura. Temos un pouquiño, sobre todo, no suministro de abonos, non? Porque tampouco non é un ben de primeira necesidade, estamos tendo un pouquiño de retrasos, pero bueno, temos material suficiente, confiamos que na próxima semana isto xa se empece a estabilizar.